Era visto. Prohibido fumar. Vos sabíades que desde hai uns meses está prohibido fumar nos bares? Eu, nin idea, En Lameiro sempre somos os últimos en enterarnos destas cousas, me home. Pero como que non se pode fumar? Non me fales só, cala a boca. Me veu por aquí outro día un inspector de sanidade e case me pechou a garito porque había un tipo fumando. Sei que sacaron unha lei que proíbe fumar nos bares. Pois acabas comigo, é a primeira noticia que teño, me home. Tamén xa me dirás que lles costaba sacar unha campaña informativa para avisar a xente de que non se pode fumar nos bares. Estás pedindo moito informar eles, non? Eles sacan as leis así sen avisar, ás agachadas, para que cometan o delito sen sabelo, entendes? Para cobrar a multa, como a tráfico, así por detrás. Está todo montado para recaudar, home. Pero vamos a ver. Todo o mundo sabe que está prohibido fumar nos bares dentro do 2 de xaneiro de 2000. E non me digades que non sabedes nada, porque nos xornais e na televisión non se fala de outra cousa. Home, sí. Eu ben non sei que en Madrid está prohibido fumar, ou dime ti, en Vigo ou en Betanzos. Pero quen dixo algo de Lameiro? Prohibido fumar nos bares. Manda, cara. Pero vos sodes conscientes das consecuencias que pode traer isto. Primeiro, os bares sen o fume cheiran diferente. Non digo mellor nin peor, diferente. Mas, Puscas, este cheiro... Que cheiro? Ten razón, cheira como a podre, non? Podre, é unha mezcla así como a suor, lixivia, mexos e gómitos. Ah, ese cheiro. Ese é o cheiro característico dos bares, home. Que pasa que antes quedaba tapado polo fume do tabaco. Segundo, non todos os fumadores acatan a lei. Algúns sublévanse e acábanse convertendo en foraxidos que van contra o Estado porque non nos deixa fumar. Saúdos a toda a concurrencia. Puscas, pon aí un pelotazo. Sí, pero perdón, don Anselmo, ten que pagar a faria. Pero como? Ti tamén. Vaya, Puscas, que decepción. Pensei que eras un deses poucos empresarios insumisos que seguían deixando fumar nos bares para manifestar a súa repulsa ante unha lei claramente inxusta. Xa sei, home, pero eu deixaba, pero porque non sabía que estaba prohibido. Ten que pagar. Pois nada. Apago. Pero aviso, Non penso poñer os pés neste local nunca máis. Moncho, ti ves comigo. A onde? A un lugar onde vas poder fumar libremente. Se eu non fumo, don Anselmo. Agora sí. E sabes por qué? Porque és un home libre que non tolera a opresión. Veña, arreando. Visto así? Tens razón, Puscas. Co fume do tabaco non che cheira ao bar. Eu non sei o que vou facer, pero teño que buscarlle unha solución. Non sei se meterlle incienso. Non che recomendo. Podes encher o local de beatas. A cada non. Que maravilla, mira. Cheira, mira. Que isto, Rubio de batea. Auténtica reliquia. Disto xa non queda, Pero teño un contacto que ten acochado un cargamento desde hai 20 anos. Perdón, don Anselmo, pero que non teño costume. Nada, tranquilo, é normal. Ao principio é un pouco desagradable, pero xa verás como pouco a pouco vas te enganchando. Falta fai, se non. Do cigarrillo pasamos ao cigarro puro. Que che pareceu o habano? Oh, exquisito. Pois xa verás, mira, proba un destes. Toma. Non, por favor, non, que xa empezo a estar mareado, don Anselmo. Chupa aí, xa verás. Son dominicanos, primeira calidade. Toma. Vamos a ver. Eu nas bodas algún cigarro teño yo mandado, pero 4 seguidos, que se habanos, filipinos, dominicanos, canarios. Aquelo parecía o festival da OTI. E ollo que non se conformaba con eso, non. El quería máis. É máis. Vai. Con forza. A mí que isto tampouco me acaba de convencer, A verdade é que a min tampouco. Logo, por que carallo fumamos, don Anselmo? Porque somos homes libres, Moncho. E como homes libres que somos, estamos na obriga de facer uso da nosa liberdade. Entendes ou non entender? Ainda que me maten. O caso é que o tema foi xelle das mans. Tabaco de mascar, de meter polo nariz...
No, pero a cousa aínda podía ir a máis. Porro. Porro. Un porro trompeta. Isto é tabaco con hachís ou grifa. Prohibidísimo. Pero que somos nós? Homes libres. E como homes libres non acatamos as órdenes dos políticos, nin as súas prohibicións. E se queremos drogarnos, drogámonos. E drogámonos. Que rule. Moncho, creo que estou morrendo. Pasámonos. Ai, en serio, Moncho, de verdade, creo que estou morrendo. Ten unha pálida. A ver que che miro o pulso. Ai, Moncho, que mal. Non tes pulso. Ningún. Pa que o quero. Que mal. Tíbeno que levar a urxencias, pero nada, unha baixada de tensión de nada. Estábamos no límite. Metémonos de cheo no do tabaco e xa non había volta atrás. Liberdade para fumar ou morte. Bos días, don Anselmo. Moncho, que horas son estas de chegar? É algo tardame, pero hoxe trae unha boa excusa, Mire para aquí. Farias da Coruña. Material que xa non se fabrica. Isto é unha maravilla. Mire. Moncho, aquí non se pode fumar. Nin aquí, nin en ningún outro sitio. Pero, a ver, non estábamos coa liberdade de fumar onde quixéramos, e cando quixéramos, para ir contra os políticos e todo eso. Sí. Pero iso era antes de que me dera lipotimia por culpa dos porros que estivemos fumando que case me deixan as portas da morte. O tabaco mata. Entendes, Moncho? O tabaco mata, sabíalo? Sí, eu xa sabía, algo ira, pero como estábamos coa liberdade esa que vostede dixo e tal, pero, bueno, eu nada. Logo acabouse a tolería esta de ter que fumar todas as horas en todos os sitios, non? Xa pode ir polo Puscas. Diso nada. Hoxe a tarde quédote na miña casa puntual como sempre. Pero para qué? Ai. Veña, Moncho, pedalea. O exercicio físico é o mellor para desengancharse do tabaco. Pero o que está enganchado a vostede, non eu. Moncho, ti tes un serio problema de adicción e non o queres recoñecer. Ti es adicto a todo, ao tabaco, aos porros. Pero non te apures que coa miña axuda e moita disciplina has poder vencelo. Dai, apreta o cu e dalle o pedal. Veña. E vostede que non pedalea? Non, a mí non me interesa. Eu son máis de coñac. Normal.